cada vez compramos máis por internet. Adquirir produtos a través das grandes plataformas de venda online gaña terreo sobre a tenda física a un ritmo frenético. Conscientes disto e da situación crítica que estamos atravesando o noso sector en estos momentos, urxe tomar medidas, pero medidas en positivo. Hai que avanzar, hai que moverse, e temos que facelo todos xuntos e todos unidos. Por iso, o comercio lucense súbese o tren digital e do canal online cosicomercio.es, unha aplicación multicanal de xestión e venda dirixida aos comerciantes da provincia que pon en marcha a Deputación e a Federación de Comercio Galega. O que decidimos foi apostar por reentrar en esa iniciativa, por reentrar en esa dinámica e abrir o noso comercio ás novas canles de venta. A nova app, pioneira en España, foi presentada no Salón de Actos Provincial ante representantes do pequeno e mediano comercio de toda a provincia. Abrirá comercio lucense a clientes de todo o mundo, integrando nunha soa plataforma os principais marketplaces como os xigantes Amazon ou eBay. Pensade que aquel que entre en Amazon a vender en España, en Francia, en Alemania, en Suiza, en Inglaterra, automáticamente ten o seu escaparate aberto a 320 millóns de clientes. Ademais, permitirá coñecer en tempo real indicadores relativos ao volume de vendas, evolución de prezos, estocaxes ou información da competencia co obxectivo de incrementar a competitividade. Os comerciantes poden dar salida aos seus produtos en todos os mercados, en todos os canales posibles, minimizando os costos asociados á súa xestión, porque se fai desde unha sola ferramenta. En definitiva, aunar tenda física e online para levantar o noso comercio máis próximo que xera 12.000 postos de traballo e supón un 13% do PIB desta provincia. Porque se un de Singapur pode vir vender a Lugo, por que o de Lugo non pode ir vender a Berlín? Pois iso é o que vamos a habilitar hoxe. Nun proxecto innovador, con marca 100% lucense que suporá un salto importante na modernización do sector. Que é impulsada desde Lugo, que é feita desde Lugo, que é coordinada desde Lugo, polo tanto, ademais, é unha posta en valor do talento que temos en Lugo e do interés que temos en Lugo para medrar e para sair adiante. O acto tamén asistiu a alcaldesa da cidade, onde se concentra o maior número de comercios, 800 dos 5.000 que hai na provincia. Temos que adaptarnos a esos novos cambios, utilizar a I+D+I, como son esas apps, as novas tecnoloxías, a investigación e innovación, utilizado tamén no comercio local, no comercio de proximidade, ese comercio que non nos cansaremos nunca de decir que é imprescindible. O organismo provincial asume durante 2 anos o custe da plataforma. Haberá unha primeira fase de lanzamento con 50 prazas dispoñibles, as que os comerciantes poderán rexistrarse de forma gratuita na web da plataforma.